Hola, que tal? Chámome Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 100 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas mellores obras. Como hai xente neste país a que lle senta moi mal que os mortos falemos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independente. Poeta. Galiza. O galego, o é galego portugués, o é galego castelán.